O que presentamos hoxe é unha folla de ruta concreta. Presentamos un documento de necesidades donde as aportacións dos profesionais e dos usuarios están recollidas. Supoño que haberá máis aportacións ao longo destos anos, que haberá que analizalas. Presentamos hoxe un tempo, un tempo en que o contador está posto, que é saldar a débeda pendente con esta área sanitaria de Ferrol, E hoxe presentamos un plan director para facer prácticamente un hospital novo. Un hospital novo porque vamos a construir dous novos edificios e porque vamos a remodelar o edificio actual e porque finalizado no arquitecto Marcide nos iremos ao hospital naval para ir remodelando ese hospital ainda que os servizos que se van a trasladar como dixo o arquitecto, para o hospital naval, xa van a quedar ali consolidados e, en consecuencia, empezaremos polo hospital naval a trasladar anatomía patolóxica e outros para que queden consolidados nas futuras instalacións do naval.